Falando como onte do frío, de novo tivemos unha madrugada xélida en todo o país, de novo a Palma levouna a provincia de Ourense, donde fíxense o mercurio desplomouse en moitos puntos a 7 grados baixo cero. Dende logo, unha madrugada e unha mañá, non sei que opinarán vostedes na casa, para facer de todo, menos para mergullarse ao aire libre, pois na praia ou no río. Bueno, hai alguén que sí. Imos a coñecer a Toño, que é un quiosqueiro que traballa no barco de Valdeorras e que ten por costume de todas as mañás, antes de abrir o seu quiosco, pois ir a bañarse ás augas do Sil. Claro, dixémonos hoxe no termómetro, non será capaz, con esas temperaturas que están vendo vostedes, a 7 baixo cero, de hoxe repetir a súa rutina. Así que enviamos a nosa querida Fátima ata alí, ata Valdeorras. Fátima, para saber se hoxe Toño pois cumpriu a súa rutina diaria ou non. Contanos. Pois, amigos meus da casa, están vendo os patos aquí no río Sil, tremendo co frío, pero máis vai tremer aquí o noso amigo Toño, máis vas tremer ti, Toño, co frío cando te metas. Pero será verdad que te vas a atrever a meter no río? No, isto é mentira, tú espera, xa o verás. No, eu que vexo, están vendo tamén na casa, que eu estou aquí morta de frío, non sinto xa os dedos, estou aquí vestida de arriba a baixo, e mira Toño que está facendo todo o contrario, desvestíndose. Pero Toño, serás capaz? Isto é un cuento que vos están contando, xa veremos lo que sale, a ver. Isto como se che ocorre tirarte ao río todos os días? Chova, bueno, se chove non, ou... Chove non, porque se me molla o pelo, e igual me cae despois. Molla o pelo, pero escoita, vale, se non chove, dase, pero traes o bañador, sí, aí xa estás preparado. Pero todos os días, por que fas isto? A ver se vou querer o río, que eu non quero... Por que fas isto? Non bote moito para atrás que vou a rebar a xeina. Cala, que non trouxen roupas de cambio. Por que o faz, Toño? Que anda repartindo os periódicos, xa me acaba un sulao, e para lavarse queda un máis fresco. Pero unha duchiña na casa ben quentiña. Hoxe que estamos, vou dicir o que sei, a menos 2 grados agora mesmo aquí no barco de Valdeorras. Ai, Jesús María, pero na casa non presta, e pois xa vamos para o traballo, vai para o quiosco, a fazer algo. Pero, e vas quedar aí, eu creo que hoxe vas quedar teso, Mira, xa estás listo? Xa ten a ver días piores, pero bueno. Como, non sentes frío? Bueno, que vamos decir, a xente xa sabe, se se pon así xa sabe o que hai, o ambiente. Ai, Dios mío. Algo sempre Mira, a canto estará a auga? A donde vas? Vas te meter por alá? Aquí. Vas, pero non marches longe que eu quero saber como está a auga, de fría. Ai, miña nai querida. Está para beber non hai mellor. No, para beber está da neveira, agora a ver má auga do río. Pero aí vai, que se mete, que non o pensa. Toño, ai, Jesús María, pero isto que é? Pero a canto estará esta auga? A menos 20 graus estará esta auga. Non marches, Toño, que te vai coller o frío. Vente pa cá, Toño, que non. Ainda me vou ter que tirar ao río por ele. Non, eu non, Teño as mans que non as podo nin mover. Mirade o contraste de como estou eu e como está Toño. Toño, non nos dis como está a auga? Eu creo que xa quedou sen oído e sen respiración. Toño, como está? Ben? Ben, estás aínda ben, en orde. Isto como as celebrities que se meten aí a auga friísima para conservar pele e todo. Ala, aí o deixamos, que non volve pa aquí, el queda aí no río, mellor queda toda a mañán. Estálle prestando, nada, Toño. Graciñas por atendernos, aí queda, un marzo que ainda me vai tirar el o río. 12:02 do mediodía, pois xa viron vostedes mesmos o resultado do experimento. Toño cumpliu e bañouse. Claro, ahora comentámonos na mesa, pero primeiro, Bernardo, a ver, médicamente, isto que fai Toño, é dicir, ten algún tipo de beneficio para a saúde ou é máis ben temerario, como semella, a primeira vista? É sen neopreno.